O Concello de Noia logra facer fronte a boa parte da débeda herdada do anterior goberno. O novo executivo consegue pagar o 77% das facturas pendentes grazas á axuda da Deputación e a unha política de aforro rigorosa. O goberno de Noia avanza na súa loita contra a débeda heredada do anterior executivo. Aínda que a situación financiera era grave, o Concello logrou xestionar o pagamento do 77% das facturas pendentes, que ascendían ata 1,1 millón de euros. Cando tomamos posesión como novo goberno, o 11 de agosto, encontrámonos 1,1 millón de euros en facturas, algunhas delas de traballos realizados en anos anteriores e outras que apareceron ao longo desos 15 días. A este pleno imos a dedicar boa parte dos recursos municipais a facer fronte a estes pagos. A distribución dos fondos para cubrir esta débeda foi posible grazas a 3 fontes principais de financiamento. Onde salen os cartos? Pois basicamente en torno a 260.000 euros, que supón o 24% desta débeda, vaise poder pagar gracias a fondos procedentes dunha subvención da Deputación da Coruña, que é un pos adicional e, polo tanto, vai permitir o pago destas facturas sen consignación do executivo que dirixía Santiago Freire. Froito tamén dunha política de aforro e de reducción do gasto que se implementou dende a chegada deste goberno, vaise poder facer fronte a 210.000 euros desa débeda, que supón aproximadamente un 20%, e do remanente de tesorería vamos a dedicar en torno aos 400.000 euros. Porén, aínda quedan por pagar uns 250.000 euros que se atenderán no próximo exercicio económico. Estas facturas corresponden principalmente a servizos de empresas eléctricas e outras cuestións que requiren unha revisión máis exhaustiva. O noso criterio foi destes 250.000, algunhas son de empresas eléctricas e outras son gastos que pola súa naturaleza teñen, digamos, unha difícil xustificación ou a necesidade dunha fiscalización máis estricta debido a que, como ben sabedes, hai moitos gastos que non foron conformados polos concelleiros ou polos servicios correspondentes e, cando menos, hai que analizar porque xa se encontrou en algún caso algunha factura que non correspondía pagar. O goberno local tamén afronta unha débeda adicional de 5,5 millóns de euros con outras administracións. Non obstante, o alcalde asegura que xa se está buscando solucións a longo prazo. E, bueno, nós agora entramos nun proceso superado este bache inicial importante de liquidez, de buscar unha estabilización e unha optimización da xestión administrativa para poder frente ao que é desenrolar os nosos programas e a nosa política. Queda moito traballo por facer, estamos elaborando os orzamentos, ferramenta fundamental para, como indicaba anteriormente, facer a política que nos consideramos e para nós xa o máis preocupante neste momento non é buscar unha xestión administrativa correcta e unha racionalidade do gasto, senón toda a cantidade de patrimonio inmobilizado que temos pendente de restaurar ou reparar ou sustituir. Para garantir a sostibilidade financiera do municipio, o goberno local tamén está a implementar medidas de aforro, como a reestruturación dos servizos municipais e a optimización de contratos. Tamén se está a traballar na creación dun orzamento para o ano 2026, co obxectivo de dar maior estabilidade económica ao Concello. Pois aquí a cuestión é optimizar o gasto, ter unha xestión administrativa correcta. Eu vos podo dicir algúns exemplos que estuvemos a facer nestas semanas. Por exemplo, o caso máis representativo onde a xente pode entender é a piscina, que tiña un soporte para o personal interno dunha empresa exterior que supoñía un gasto anual de 120.000 euros e que se rebaixou a 40.000 simplemente facendo unha reestruturación dos horarios, do cuadro de horarios do persoal. Aínda queda moito traballo por facer, pero o novo goberno de Noia reitera o seu compromiso coa estabilidade económica e a mellora dos servizos públicos.